Que foi del? Evaristo? Perdón, son Óscar Asenso. Que tal? Estou facendo un documental sobre a Costa da Morte e os percebeiros. Unha película, abajo. Non é unha película, é un docudrama deses que fan como a quen que é a vida real, pero logo contratada de surfistas. Mais ou menos, sí. Estou buscando precisamente esa persona da que falaban. O percebeiro máis coñecido desta costa. Que vas a onde? Prometichesme que non ias ser un ilegal, eh? Non, pero ser ilegal non é como facer de ilegal, como a quen, non é distinto, Mira, ti nin sexas, nin fajas como a quen que és, eh? Non vayas, que as tentacións logo veñen. Mira, xa discutimos isto. Ti non queres reformar e eu non quero casar con un furtivo. Xa está, non hai boda do Vicente. É o barco dos rusos. Veñen traer peixe para a conserveira de Couto a facer reparacións urxentes. Estas dilixencias enviáronas dun xulgado de Alxeciras. Pero pitusa, muller, apetécelle falar do traballo agora. Agora mesmo é o máis urxente. Senta un anaquiño, anda, falamos un pouco, que lle virá ben. Mire, dicíalle que estas dilixencias... Ai, como é. Pasando polo que está pasando e vostede ao seu, como se nada. A procesión vaille por dentro. O meu con Evaristo era un imposible, así que é mellor esquecer, non lle parece? Eu traballo o mellor aliado, non si? Nalgo hai que refuxiarse. E agora, se me desculpa, prefiro non seguir falando deso. Seguro que está ben? Seguro, moitas gracias. Dicíalle que esas dilixencias mandáronas dun xulgado de Alxeciras. De Alxeciras? É quen ten aquí en Portozás contas pendentes en Andalucía? En Portosás, ninguén. Son denuncias contra o armador do barco, por impagos. Vaya, armador panameño, barco de bandeira de conveniencia, tripulación rusa. Pois bonito problema, sí, señor. Teño que decretar o embargo cautelar do barco. O armador non o vai coller por sorpresa. Quen actúa á marxe da lei sabe que tarde ou cedo cai. Xa, pero os mariñeiros non están ao tanto do que lles espera. E ao final pagan xustos por pecadores. E o peor é que mentres non se levante o embargo terán que quedar aquí. Supoño que xa levan meses fora da casa. Así é armador calquera. Freta un barco e despois, hala, que se entendan os mariñeiros con todo. Sí. E a tripulación a dá a cara polo patrón. Pois os armadores só dan a cara cando lles convén. Mire para Couto. Con eso das eleccións, a patrón maior da confraría está máis amable que nunca. Bos días, Suiza. Bos días, patrón, que tal? Moi ben. E como lle vai o RX4? Estupendamente. Xa me gustaría a min que todo funcionase igual de ben. Pensaba eu en mercar un todoterreo como este. Sí? Amplo, cómodo, todoterreo. Sobre todo terreo. Ben, sinto, pero imos coas malas novas. Veño notificarlle o embargo do barco. E non haberá maneira de arranxar as cousas sin chegar a isto? É imposible, hai que seguir o procedimento, ustedes xa saben. É pena ter que deixar o cargo de patrón maior con estes mariñeiros amolados e lonxe da casa. Sí. O primeiro oficial. O barco ten que quedar amarrado, non pode marchar.
Estou. Impound the boat, impound. Impound? Impound, yes, impound. Desgraciadamente, enténdese en todos os pequenos do mundo. Non é o primeiro embargo da historia. Nin o derradeiro. Necesitarán algo, comida ou algunha cousa? You need something? Food? Drink, telephone? Sunna na kladi, bajut. Moje mušin u jehe. Na katore, prijeme a pudding is dias. Time Porto Sas. Who knows? Que non sabe. Ramón e Ladislao estou amolado por iso dos rusos. Coitados, lonxe da casa e o barco embargado. As débedas son como cans rabechos. Se che morden, xa non che soltan. Xa veixo, Ramón, que cando queres algo non fas as cousas a medias. Home, modestamente do Armando faz o que se pode. Ás veces a materia prima falla un pouco, pero... Son che cousas deste. Pero aquí entre nós, abonda cos feitos, non? No teu caso, Ramón, abonda con seres candidato. Non hai outro. Así que, como patrón maior saínte, quedo a tua disposición para o que precises. Agradezo, Armando. E o mesmo digo. Se teño que facer algo, pois... Xa o fas presentándote. Así eu podo deixar tranquilamente o posto. A confraría non dá máis que a traballos e desgustos. Eso é certo. Hoxe ti, mañan eu. Así é a vida. Hai que sacrificarse. Neso leva razón. E para sacrificio, o dos rusos. Cun barco como o seu, comecei eu no mar. O Cabo de Cruz. Canta singladura. Cantos anos fora da casa por eses mares do mundo. Bueno, Ramón, deixote. O teu director de campaña estás impacientando. Xa vexo, xa. Gracias por todo. E xa sabes, conto contigo, Non faz mal, Ramonsiño. Abur. Pase, don Armando. Gracias, Ladislao. De nada, uns chisqueiros da campaña, Home, está ben. Gracias. A vostede, a vostede. Ata logo. Ata logo, don Armando, ata logo. Mira, como xa lle vese esa foto aquí, é capaz de plantarlle lume ao súper. A foto non lle fai mal a ninguén. É como Celia non está. Ou de poñela nunha leira para espantar os pasaros, porque está... Mira, que estes coutos son capaces de calquera cousa, Foi idea de Ladislao, muller. Muller, claro. Sabes como se me presentou? Deu unha man e díxome: son o director de campaña do señor Couto. Ai, moi propio en Ladislao. Viña nun plan, liberdade de expresión, dereitos democráticos, sei o que es. Calquera se negaba. Mira que presumido. Parece a foto da primeira comunión. Pois está todo Porto Sás cheo deses cartéis. Ui, que transfiguras, miña nai. A canto vai o quilo de cueiros hoxe? Outra vez coeiros. Aló. Pero ti tiveches unha nena ou unha familia numerosa? Ai, saiulle mexona. Mexona, pero ti queres que che rompa o sope na cabeza? O meu satélite é unha gloria, O que pasa que... Onte comprelle destes de celulosa mala, de celulosa que será unha merda, ten o cu pobriño, perdidiño de grans. Ai, sí. Pois levaillos de seda. De seda, non? Seda veos levar ti na cabeza, para que non che cajaran as jaibotas. Ai, E dime ti, listo, que fan tantas fotos miñas pola vila adiante? Home, chisqueiros e bolígrafos e globos, que é o soporte publicitario da tua campaña. E os cornos que lle pintaron o cartel que puxeches na praza tamén é publicidade? Esa cousa dos nenos, papá, que queres que lle faja? Ti queres ser patrón maior, non? Pois precisas unha campaña de marketing, non? Vouche dar eu a ti marketing. A xente xa coñece a miña cara e os meus feitos. Non necesita fotos miñas. Non, eso non é así, entendes? Porque o rostro do candidato é o que queda no subconsciente do electorado. Isso é un principio elemental de marketing, papá. E o lema que falecho de lema, Couto é moito. Non quero que me fales do lema. Portos a escoller, podías escoller unha foto máis favorecedora. Non, xa o fixen, que estas non me gustaron, entón retoquei un pouquiño. Mira que ben quedou, ves? Pero ti estás tolo, Ladislao. Teño o pelo máis negro que Ismael. É que queres que poña onde tes caspa? Nesta estás ben. Jarda, eso non lle enseñes a ninguén. Jarda. Cando sexa patrón maior da confraría, penso darlle un pulo á construción en Porto Sás. Como a construción? É o mar? O mar está aí. Estará aí toda a vida. Home, sí. E outra cousa que penso facer é converter o bar no Museo do Mar de Porto Sás. O petróleo. Que petróleo, que petróleo.
O bar da confraría. Petróleo chamadeslle vos porque vos dá a gana, pero seré o bar da confraría. Pero se non o podes facer, é unha medida impopular, botaste en riba o electorado, papá. Ai, si, porque o dijas ti. Claro, é que o que hai que facer é provocar debates, manexar contrainformación. Nin debates, nin farrapos de jaita. Faltan 2 días para as eleccións. Non sei que faz aí parado. Eu fago o que podo, como xefe de campaña. Papá, pena de outro candidato, comíamolo vivo, comíamolo. Cala a boca! Marlin, eu non sei, xa che vexo vir, é que eu entendes co satélite, co petróleo, co caçador, que a miña lindiña, eu non dou abasto. Non, eu non me meto, cóbrame. Pois logo nada. Levasme o cambio que me queda. Toma. Pois veña, pa o banco, a por máis cambio. Vémonos, guapas. Hasta logo. Toma, va miseria tamén. Toma, un bolígrafo como é debido, para que faga as facturas. Patrocinado por Industrias Couto. Que patrocínio, María Santísima. As facturas eu fago, pero que máis paga? Eso xa é para esta pequerrechiña, me está quedándose. Un globiño. Como medrou esta nena, Medrou, ten que medrar, que está no tempo, non? Cando esperte e ensinar a dicir padriño, verdad? O padriño é difícil, pero a dicir bota Couto, Deixa a Carmiña en paz, e ti non a fagas consentida, mango. Se non hai máis temas que tratar, como din en Bruselas, ao reboire. Hasta logo. Rosa. Rosa, quedasme aquí mentres vou buscar cambio. Sí, vai tranquila. E o chocolate que? Que te has montado aquí, Juni? Quería falar contigo deso, precisamente, máis contigo, Belinda. Era polo tema das eleccións que quería facer así un pequeno acto, nada, sinxelo, as azafatas, megafonía, un pouco de... No, Ladislau, o bar é neutral, aquí non se apoia ningún candidato, E saca todo eso de aí. Pero... Hola. Vada, non é lá no Oriente Medio, aquí estamos en... Water. Bater alá onde as bolas esas á direita. Water, auge, en inglés, English, de Holiday, non? Rusky, Rusia. Axudos sons do barco, che. Tades na voz do barco, meu. Tades na vosa casa. Tades na vosa casa. Oi, rusos, eu tiño navegado no taso de veces. Había un en Samarcanda, vivía varón dandio, tipo. Pero unhas botellazas... Eu tamén vivo acorazado po tanking, Mira, isto é pa vos. Son camisolas do meu pai, Xers, Xa sei que non é ningunha parva. Sí, pero se Celia agora vai a Bruselas, axúdalle aí coas xestións, non? Contenta, está feliz. Ela vai coa idea de convertelo con negro nun parque ornitolóxico. Chakaya kakdoshka. As Belinda que non sei que dixo dunha mosca, Anda modo que a miña fillada, Dixo que é talmente como a súa filla. Gotamunasa. Ai, di que hai un ano que non a ve. Un ano sin velo. Fala ruso de raio, Manolo? É todo poñerse, mira. Claro, ruso falou calquera. Cando viñeron os rusos a bailar tamén lle aprendín a máis que doille. Casachó é bailare. E pataplofe cando caes. E vaxina seminova é cando unha muller se... E animaloski é o que esti? Que coite vos, ras. Todo o caña de... E xo ni meses. Que di? Ai, dixo que ten semanas nada máis, que non fixo un mes. Logo, Manolo, como é que sabe ruso? Sei que andache navegando por alá, pola Siberia ou por Rusia? Mandei. Hecho contar un día. Manolo, como era filla, lo? Dochka. Carmiña Dochka. Carmiña Dochka. Manolo. El ojo, padriño, como se di? Batiuska. Que pasa que Carlos, cando se pon, persuada calquera. Veña, deixoche, sí. Vale, no, é couto. Un bico. Que moito traballo, O normal. E logo, que querías? Nada, pasaba por aquí e... Supoño que xa sabes que son candidato a patrón maior da confraría. Non fai falta que o xures, está toda a vila chea de cartéis. É que víchelos. Justo a Celia o que lle deixamos no súper. Creo que preferiría un de Marlon Brando, pero bueno. Algo diría, porque esa non é das que pasa sen facer comentario. Pois non. Nin lle prestou atención. Vai a cual caldesa.
pensa que só ela pode sair nos cartéis, non? Pois a partir de agora vai meter que roer. Sabes, Ramón, Celia ten cousas máis importantes que facer que estar pendente da túa candidatura. Sí, pero algo amolaríalle, porque non vexo ningún cartel meu por aquí. Dime, María, vetoume, non? Ramón, Celia está en Bruselas. En Bruselas? E como se entende ali? Por sinais ou levou un traductor? Ti sabes tan ben como a min que Celia ten as ideas moi claras e faise entender. Eso sí que é fidelidade. Celia pode estar contenta co servicio que lle prestas. Gracias a Deus non son criada de ninguén. Bah, primeiro dependenta dun súper, agora facendo traballiños para a alcaldesa. Pensas pasar así toda a vida? Ramón, eso non é asunto teu. E ben contenta que estou. Eu podía ofrecerche un traballiño na confraría. Pois sabes que, Couto? Que ao mellor aínda é un pouco pronto para que andes repartindo favores, porque aínda non é o patrón da confraría, Como queiras. Aí che deixo un cartel para que o poñas por aquí. En canto traballo na confraría, eu de ti pensaría. Despois, non me veñas chorando. Que? Algo grandiño para andar roubando chocolate, non che parece? Ti, cara dura, sí, ti, cara dura. Comer. Se queres comer, paja. Ainda que claro, eso non é asunto meu. Ah? Déixate de comerias, Se queres o chocolate, cómprao. Cartos, compro con cartos. Arriba. Levántate, que non soporto que ninguén se me poña de xeonllos. Farrapo. Vale. Que parvo es. Rosa, tiñas que ser, oh. Toma, para que comas. Mira, biches que non tardei nadiña, ala. Xa podes marchar. Xa, cóbrame isto, anda. Sí. Levas eso, nada máis. Levas isto, nada máis. Sí, nada máis. E resulta que o armador non se lles fai cargo de nada. O barco está avariado e non teñen provisións. Ai, pobre xente. Fora da casa e por riba pasando necesidade. Tamén é sempre igual, che. Sempre igual neste mundo. Homes como a trinquetes tirados polo mundo adiante. E agora, ainda por riba, vai a Suíza e decreta o embargo cautelar do barco. Ergo, non pode moverse de Porto Sás mentres non se levante o embargo. Ergo tamén que temos la clara de carallo. Eles máis ainda. Nun país descoñecido, sen familia. Mira, pásase moi mal. Non hai nada peor que estar longe da familia. Que... Ela, muller, ela. Eu que sei, en encartos terán para facer unha chamada a casa. Pregúntelle yo. O vas llegue? Niet. Nada, ningún patacón. Eu, tratándose do que se trata, podería suministrarlles víveres. Que me dá risa. Non queras tomar o pelo, Couto. Papá tamén ten o seu corazonsiño, Que non se diga que o patrón maior da confraría non sabe facer obras de caridade. Altruismo e solidariedade, cal é a base da nosa campaña, Deberíades tomar nota deste xesto meu, A ver, que candidato faría o mesmo, Ramona, eu estou quedando apirolado da impresión que estou levando. Trátase disso, precisamente. Xa vexo que en época de elección sodes todos moi solidarios, Eles teñen fame, non? Pois eu manteño-os e listo. Claro, Belinda, como as ONGs. Estás me ocorrendo unha cousa. Vaya maneira de falar, Eu manteño e listo. Manter, entendes? Mantéñense as queridas, Nin caso, ti fai... Este xesto teu que é altruista a máis non poder, papá. Isto podía ter proxección internacional, Pero estes non son de Porto Sás, non poden votar. Que ten que ver, dache son a mira Rigoberta Menchú. Pois o mesmo ti ver aquí en Porto Sás un acto solidario e xeneroso. E pregúntame a min por Rosa. Ponenlle vin o pelo en todo o día. E xa vai sendo hora de ir para o mar.
Ai, o mellor se está no peirao. Primeiro veña a queixarse do paro biolóxico e agora que rematou, espístase. Pasástelo mal durante o paro, Non sabes ti ben, María. Pero e logo as subvencións non vos deron para tapar algúns buratos? Temos unha hipoteca pendente. Vai sendo hora de que levantemos agora a cooperativa. Pero agora as mareas son boas e coa nécora xa pagadela a hipoteca, non? Imos tirando. Pero axiña ven outro paro e a ver se non temos que vender. Eso é o último sempre. Vender é o último. Pois a piques estivemos. A ver se o próximo nos pilla un pouquiño máis aliviados. Mira, Elena, eu queríache falar das eleccións á confraría. Ai, si, son pasado mañán, non? E dependendo de quen sexa o patrón maior, o Esperanza, pois iralle mellor ou peor. Home, claro, un patrón maior con recursos é moito mellor para todos. E ti crees que Couto é unha persoa con recursos? Pero que dis, muller? Couto está máis pasado de moda que fregar de xonllos. Ademais é un aproveitado, te sablo de sobra. Vai traballar no seu proveito. Por eso hai que buscar un candidato alternativo. Muller, a estas alturas ten que haber xa candidatos alternativos. Pois non. E faltan 2 días para o remate da presentación da candidatura. Pois non sei. Non se me ocorre quen podería. Mira, é que che parece Rosa? Non me fales de Rosa, non me fales de Rosa hoxe, Pero mira que tardar tanto. Pois non. Rosa é a candidata perfecta. Eu chámome Rosa. E ti? Ti como te chamas? Como? Rosa. Rosa. O meu nome é Rosa. O teu como te chamas? Non podo subir ao barco. Teño que identificalo. O name, passport. Non se di así? Sí. Name. Ya Vladimir. Rosa. Ya Vladimir. O teu nome. Thank you, podo subir. Gracias. A ver, voucho dicir en ruso. Espi, my angel, durme, meu amor, que temos que descansar todos un pouco. Ay, papi, párteme o corazón. Es que no soporto verlos así, tan tirados. Viches que papá máis listo tes, Carmiña, que sabe falar un lotazo de ruso. Viches? Papi, escóitame, por favor. Non, así, a dormir, que eu teño que ir con mamá. Che. Que está toda celosa, mamá. La ves? Dorme. Papi, temos que facer algo por eles. Eles tamén teñen fillos, sabes? Xa non sei que... Non sei que te dicir, é que... Eu non aguantaría estar lonxe do meu satélite ni media hora, pero... Pois imagínate eles que levan meses sen estar xuntos seus. Mami. Temos que dormir, É que non podo, papi, non podo. Prenda, non podemos facer nada. Xa nos estamos arruinando cas tapas do petróleo. Que lle queda? Eso é o de menos. Eles queren volver a casa como todo o mundo. Xa, Pitusa, xa sei que é duro, pero teño que facelo. Era o que lles faltaba. Ainda por riba de estar retidos, vixiados como se fosen lateros. 1000 veces benvidas, que? Algunha novidade co Roses, lo? Sí, é nada agradable, por certo. Chegaron dilixencias de outros xulgados. Que íamos facer? Que íamos facer? Que pasa, lo? Que tiven que poñer o barco baixo vigilancia. Pero vigilancia de que, pero... Estes homes que son narcos, son piratas, lo? Ai, petróleo, xa teño eu dabondo con tomar esta decisión. Son medidas preventivas. As entradas e saídas do barco teñen que estar controladas. Pero controladas porque son delincuentes, lo? Pero estes homes, quitando a fame que teñen, son santos, eses homes. O procedimento xurídico ten unhas normas e eu teño que cumprilas, entendes? Que se pasa algo, quen vai ser a responsable? Eu. Xa, pero eu que sei, che, ti podes facer a vista gorda, talos vendo todos os días. Oi, Mal fixeron eses homes para ser tratados como a narcos. Que xa me chegou ca chorada que me botou Belinda. Eu tamén teño conciencia. O Lindiña tamén a preocupación que ten non é deste mundo, che? Ela está máis sensibilizada, pero...
Hai que entendela, pasou por un caso parecido. Pois espera ti que saiba isto. Se non vos interese, é imposible comunicarnos. Sí. Eu dixíache que nunca pensei coñecer un ruso como a ti. Va, total, non entendes. Vladimir, ti crees no destino? Te viañe pañimayo. Ben, prefiro pensar que eso é unha afirmación. Porque eu sí creo, sabes? Senón, como explicas que ti estás aquí en Portosás? Portosás, da. Sí, ves como entendes. Que casualidade, non? Ja, galodni. Que tes fame? Pois... Esto está boísimo. Come. Ñam. Riquísimo. Tañe gleba. Hola. Que, petróleo? Botas unha man? Aló, collo bruxa e no almacén en Ponte a fregar. Pero que pasa? Chegaron os extraterrestres, lo. Como queiras. E a nena que? Xa teño ganas de vela. A miña nena é unha fenómena. Anda de paseo de parrafada que son hai. Saímos lareta, Ten a quen sair, ti tampouco és mudo, Non, eu por mudo non paso, non, Veña, toma ya, jo, que invito eu, Peti, tase, que tes, ti? Que tes? Nada, que vou ter. Por certo, podo contar co teu voto, non? Eu son idiota. O voto acabáramos, o voto, claro. Home, se non conto co voto dos amigos, con quen vou contar? Por certo. Dime. Cando chegue a patrón. Que? Podo che axudar a conseguir un barco máis grande. Agora con Carmiña sodes un máis de familia e máis gastos Sí, vaya. Sí, ti, eu sei. Conta co meu voto. Pero mira, xa que falas de Carmiña, o que sí quería arreglar de chegar este a patrón maior era a concesión definitiva do petróleo. Porque eso está por arreglar, Unha boa concesión definitiva do petróleo. Xa. Falamos como concesión é do debido. bar. Pero iso mellor deixámolo para despois das eleccións, Pero falámoslo. Sí. Hola. A raíña da casa. Precisamente estábamos falando do seu futuro. Ay, acabo de ver os rusos, pobrecitos. Oxalá o futuro deles estivese tan claro como o de Carmiña. Ese é o que teñen que facer ir para casa. Claro, Ramón. Parece que só ti e eu pensamos lo mesmo. As cousas teñen que facerse a modo. Canto antes, mellor, petróleo. Sí, teñen que marchar. Ali teñen xente esperándolles. Fillos, familia. E así limpamos de estranxeiros mortos de fame a vila. Pero ti que estás dicindo, chico? Ti es un rastreiro, un animal. Ramonazo non di. Ramonazo ladra. Home. Non, se ainda vai ser culpa miña ser bo e darlles de comer, non? Do tema xa sabes, petróleo. Falamos despois das eleccións. Despois, non antes, Cuidado. Espera a ver, home. Que pasa, que co das eleccións estás moi nervioso e non ves por onde vas? Total, porque hai que ver... Que lles comprou rusos para que non leven alimentos repetidos? Ai, non te preocupes por eso. Couto xa encargou viveres a súa conta. Couto cos rusos. Desde logo aproveita todo, Bonita maneira de gañar votos. Polo menos comen gracias a él. Non é que sexa moi desinteresado, pero os rusos tanto lles ten, Que boiños se volven todos antes das eleccións. Eu vou aportar o meu grande area, vodka. Non é que alimente moito, pero algo é algo. Sí, é un bo desinfectante. Así tamén lles axudo a subir a moral, que falta lles fai. Para eso estamos os médicos. Un gran profesional, sí, señor.
Así que onte encontrabaste mal para sair ao mar, Rosiña? Eu? Ti, ti. Sí, tiña unha dor de estómago que aquelo nin era dor nin era nada. Mais ben era un cólico e dos gordos, Non sería un empacho de ensaladilla rusa? Pois non, ensaladilla rusa non. Tomei chocolate e salchichón. O que pasa que todo xunto, pois claro, é unha bomba. Vladimir, non é? Así que xa che foron co conto. Pois sí, estiven con el. E que tan riquiño. Mai riquiña é nécora. E necesitamos la Rosa. Pero non ves que co tempo que estaba todos os barcos volveron a terra? Eso é o que che salva, que senón... Mellor quedar en terra que gastar gasoil para nada. Eso foi o que pensei. Pois sabe o que penso eu? Que non tes cabeciña ninguna, muller. Pero mira que deixar o traballo por algo máis importante. Vaiche boa, vaiche boa. Que tal, señoras? Pouca pesca, non? Non hai queixa, Couto, non hai queixa. Pois alégrome. E logo ti por aquí, que... Pois veño falar coa patroa do Esperanza. Podes falar. Con Elena non teño segredos. Pero eu prefiro non escuitar. Sabe do que podedes facer? Ido ao despacho, que eu teño de abondo traballo por aquí. A ver, que queres, Couto? Supoño que xa sabes que vou ser o patrón maior da confraría. Pois non sabía nada. Pensei que tiñan que ser as eleccións. Dese tema che quero falar precisamente. Xa. E quere os dos votos que lle corresponden ao Esperanza, non? A min interesa o vosso apoio. Sabes que veño sen arrodeos. Para falar deso non tes por que falar comigo. Convoca a tripulación e que ela decida. Non. Isto hai que arranxalo cara a cara aquí en Manse. O resto... Couto, no barco mando eu. No resto son unha máis. Non me veñas con contos, Rosiñas, que non todos somos uns. E logo, que ten de particular o meu voto? Debo a licencia, non? Sí. E fixenvos unha boa oferta polo Esperanza cando estaba desafojadiñas. Ou é que xa non te acordas? Agora caio. O que ten de particular o meu voto é que pensas que o podes mercar, non? Dis que tedes problemas coa hipoteca, así que eu podía correr con todos os gastos do Esperanza. Es un bello raposo, Couto. Aproveitaste sempre das debilidades dos demais, non? Peña muller, ten por un miserable voto ou dous. Ademais, cando queiras deixar de ir ao mar, sempre terás un posto na confraría. Pensa. Eu en terra? Pois non, gracias. E o barco xa sairá adiante con o noso traballo. Mira, así de chula somos. Alá, ti. Non, tía Ofelia, non se pospuxo, suspendiuse. Quere dicir que non hai boda. Efectivamente. Xusto como da outra vez, sí. Eu que culpa teño, tía Ofelia? Xa vou! Tía Ofelia, teño que colgar, que me están chamando á porta. Xa me chego despois. Que? Pitusa, que tal estás? Nada, estaba falando con tía Ofelia. Ajá. Tía Ofelia que é a da mantelería, non é? Sí, a da mantelería, sí. É ela que tal está, ben? A que viñas, Evaristo? Viña a ver a Chipirón, ó. A quen? Ao Jatiño. Ai, a Tristán. Pois mira, estás a facendo moi ben a casa, é moi querendeiriño. Se me gusta, Pois, traíalle un xoguetiño, porque está no tempo de xogar, non é? E así brinca un pouquiño. Mira, toma. Mira, Tristán. Queres un té? Un té... Non sei se me gustará, porque nunca me fixe falta. Pero agora igual non me vea mal. Pasa. Ajá. Pero que pinto eu, Marilín, de patrón maior da confraría de pescadores? Dime ti a mí, fai o favor. Pois mira, polo menos evitar que Ramón non saia ca súa unha vez máis. Ti pensas que é o candidato perfecto? Non, eu non penso nada, pero que se che vai velliño, esquece, vai velliño, home, dalle un voto de confianza, esquece. Confianza. El non precisa confianza, El fai e desfai ao seu entollo. Mira o que dixo dos rusos. Os rusos deixes de comer? Lindiña, Papi, deixes de para comer? facerse propaganda, é un interesado. Pero que máis che dá? Preséntate, ti és un home novo, con ideas novas, eu que sei. Eu teño un lotazo de ideas, moi ben.
pero que non podo entrar aí. Eu teño a miña familia, teño o petróleo, teño o cosador, teño a patena, non dou a... Imos permitir que vai a ter un pouco máis de poder. Xa tiña pouco. Xa está ela, xa está. Permitir, moito che gusta a ti, eu nin permito, nin deixo de permitir. Eu que sei, esquece, fai o favor, o mellor o tipo fai no ben, xa está. Pero que dis? Que é un cacique, dijo que é un cacique de terceira división, moi ben. É que Ramona se equivoca, é que estás equivocando todo o día. Pois moi ben. El nunca se vai equivocar para sí. Vais equivocar sempre para os demais. Mira unha cousa boa de Ramonaso. Vouche dicir unha cousa boa de Ramonaso. Ninguén coñece os trucos todos da administración toda que hai no mundo mundial. Eu quero alguén que solucione o problema dos rusos, por exemplo. Pero ti non ves... Mira, eu podo entender que ti non te queres presentar, pero que defendes a Ramón non entendo. E dalle con que defendo. Eu nin defendo, nin deixo de defender. Ti non ves que é un home sin escrúpulos? Sí, pero eu non entro nese xogo. Patenas. Así que che ofreceu todo eso. Sí, correr cos gastos do barco é un traballo na confraría, sabes? Ese home non ten límites. É que non sabe o que é honradez, nin a ética, nin a vergonza. Eu non sei que facer, porque tal e como están as cousas... Non estarás dicindo en serio, Rosa. Sabes que son promesas electorais, que nas vai cumplir. A de sobra coñeces a conta. Se pensa que pode comprar a todo o mundo. Que desfachatez. O de sempre. Uns medran a conta dos outros. Pero ti non te das conta que te está utilizando, Parva. Fai isto para que non te presentes, para ter o camiño libre de oponentes. Se así salvamos o barco, pois... Non, se a culpa non é túa. El é o que suborna. Estando o Varadoiro como está, non me extraña que dubides. Así que o entenderías. Pois non, Parva, mandei no paseo. Ai, Rosiña, non me deas estes sustos, muller crincho. Eu o que non entendo é como non lle paran os pés a ese tipo. Se con todo se utiliza o método de resolverlle la papeleta, ti me dirás. Vai no facer. Así que xa podemos ir esquecéndonos da idea dun candidato alternativo. Preséntate ti, Parva. Eu? Ca... Agora que tes relacións internacionais, penso que és unha boa candidata. Eu neste momento non teño cabeza para nada, e menos para as eleccións. Isto máis que unha cooperativa se aparece un soviet. Aí está. Veña, con a jarabata que sempre dá un toque de seguridade, aí tes. E segundo asunto moi importante, papá, documentación. Aí tes datos económicos, porcentaxes, todo o que che fai falta, Que documentación ni que farrapos de jaita? Sei de memoria o que teño que dicir. Aí onde te equivocas, ves, papá? Que queres meter a soca e quedar... Estás no ollo do furacán. Mira, Ladislao, deixate de sermóns. Sei o que teño que facer, falar dos meus asuntos. Si, e tamén deberías cuidar un pouco esa linguaxe, Que pasa? Non falo claro dabondo? Falas claro dabondo demais, demais. Primeiro, esquece as palabras xa como a min ou meu, e vai incorporando cousas como a nós, noso, entendes? O que chaman o plural de modestia, vaya. Que cada quen defenda os seus intereses. Eu, cando sexa patrón maior da confraría, hei defender os meus. Fatal, así imos fatal. Papá? Que vai falar do teu patrimonio, non? Deso nada, home. Agora és un home do povo, da plebe, entendes? Un máis? Un couto sempre un couto. Eso ten que quedar claro. Vale, e outra cousa, un chiste. Ti pregunten o que pregunten, empeza por un chiste, entendes? Tes aí unha antoloxía, máis o carraboixo, o mentireiro verdadeiro e todo eso, vale? Un chiste? A xento que quere seriedade e firmeza. Dixo nada, mira os americanos que sempre botan un chiste, mira que ben lles vai, que son a primeira potencia mundial, estamos? Mira, Ladislao, xa son jandiño dabondo para contar as túas historias. Así que vou tomar o aire. Pero onde vas así a unha entrevista, entendes? O que estás é nervioso, papá. Sí, estou nervioso, é que? Pero máis nervioso me pon a aguantar as túas parvadas. Non dixas eso é pánico escénico. Pasoulle a Evaristo cando tivo que cantar coa orquestra, pero eso controlas, coa respiración. A ver, inspira. Respira. Moi ben, é unha última cousa, fala ben dos rusos. Ten un detalliño cos rusos que iso sempre dá idea do teu potencial humano e moral, vale? Que queres? Que lles bailo cachachoc? Xa lles dei de comer, non? O cachaxó non, papá, pero pido un minuto de silencio pola súa causa, non? Ou chamo a Brais, que sabe o Calín Camallá, no acordeón que o tra... O Calín Camallá, sácateme de diante. Si, non sabes a de Calinca... Que fillo! Mallá. Entre o que come o tipo.
E o papel que gasta... Deixa o papi. De alguna maneira teñen que entenderse. Ves? Esta é a miña casa. A ver, debúxame a túa. Debuxa. Lápiz. A ver, aquí. Debúxame a túa casa. Non sabes debuxar? Un barco. A túa casa é un barco. Moi bonito. Que? Ah, que peches ollos. Para min. Gracias. Que? Que queres que che faja algo para ti? A ver, fecha os ollos. Así. Non mires, eh? Facer non fa un mal a parella, pero... non se entende moi ben. Mellor. Así non discuten. Cata que mal ten o té. Unhas gotas non tes. Claro. Bueno, andaba por aí por Porto Sás e non che vía por ningún lado e dixen eu... Vai, estaba algo preocupado, non? Pero tampouco te tens que poñer así, que o matrimonio tamén é unha desgracia como outra calquera, eh? Evaristo, agora hai que deixar que o tempo pase e poña as cousas no seu sitio. Xa. Falando de tempo, o tempo estáme pasando a min. Que xa debe estar a marea baixa de todo e eu ainda aquí. Bueno, vou ir indo xa. Vouche deixar as chaves da casa, porque a min agora non me fan falta. Faime un favor, anda. Que? Quédate con elas. Seguro? Sí, porque podo eu perder as miñas ou quedarenme dentro, non sei, calquera cousa. Gustaríame que alguén de confianza tivera unha copia. E que é mellor que ti. Vai, tes moita confianza en min, lajo, ainda? Pois gracias. Pois, son miñas, Chipirón. Pois, eu tamén che daba as do meu pendello, pero tanto tan, que é igual, está sempre aberto, non ten nin fecho ni nada. Veña, Chipirón, que? Eche de lavar o meu pendello, E cando che leve, ollo cas galiñas, Dios, ten instinto cazador, Viste? Pero a ver, Petrol, que parte é a que non entendes? O condensador cámbiase e a tomar polo cu. Tomar polo cu? Pero como metemos un condensador como ao mundo nun barco, che? E o que? Un por diante e outro por trás. A cuestión é que o plan saia ben, ok? O plan... Hola, un de pota, petróleo. Ti crees mango, e entón, sí. Claro, é que eu non lle vexo outra cousa. É que cada cousa quere o seu xeito, che. Eu máis xeito non lle vexo que eso. Ten que ser... Interrompo algo, non? Non, muller, estamos aquí falando das nosas cousas. Xa, cousas que eu non debo escoitar. Estamos aquí falando de estupideces, home. E lo, un por diante e outro por trás, lo. Ela, por onde é que escollelo lá? Dixo eu. Ai, o que estou eu preocupada estes días polo barco. Está sin vixiancia ninguna. E os gardas? Que muller, hai moito furtivismo outra vez. Tiven que mandar todos os gardas que non me chegaban as patrullas a nada. Claro, o furtivismo últimamente é unha praga por aquí adiante. O que vai haber que vixiar de agora en diante vai ser a Ramón. Che, cuidadiño,
que eu non son un delincuente. Tío teu, papá, ti concéntrate no teu, entendes? Repito o de... Non hai quen poida con Couto, non hai quen poida con Couto. Delincuente non, pero vai ser o próximo patrón maior. Non hai outra candidatura? Estás segura? Hombre, as eleccións están aí, papá, é o único candidato, Eso tanto me ten, había gañar igual. A un Couto non hai quen lle faja sombra. Aí estás, tía. A min o que non me acaba de convencer é o da jarabata, ves? Porque é que o dos lunares ten un subtexto que a min non... E ten un que? Un subtexto, como unha mensaxe oculta. Hai, entendes, a semiótica, Chomsky, Humberto Eco, todo eso. Eco que? Eco, cousas miñas. E a min, así, con lunares, pareces meu, eu que sei... Parece un dos del río. Moi simpática. Marcho. Que dentro dun cuarto de hora entro en directo na radio. Si, home, cantar Macarena, non, papá? Teño que recoller todo, que presa tes? Espera aí, que esperen, eso crea expectativa, todo eso. Oits, Macarena, ve o que dis, que imos estar aquí no petróleo todos nós escuitando ben o que dis. Ois, petróleo, e se facemos unha festa en honor dos rusos, que? Pero teño a nena dormindo, che. Sí, estupendo. Aquí a que goberna é lindiña. Ademais, a idea da festa é digna dun patrón maior, Porque vai haber un antes e un despois de papá na confraría. Vai haber unha tapa, vai haber... Unha etapa flamenca en Porto Salvo. Abonda xa! Ti ollo, a festa dos rusos e non me falles. O día que falleu acabas o mundo, che! Verdade, nena. E falando da nena, pode ver a Carmiña? Ai, claro, muller. Aproveita que non é hora punta. Pero a partir de agora vou poñer números como nas carnicerías, pajes. Que non, da igual. Veña, que? A ver. Sabela falou de Fortevés. Falou con rintintín. E ti pensas que fun quen de convencer a Petróleo? Pois eu a Rosa tampouco. Así que se Deus nos remedia, Couto vai sair elixir. A menos que pase unha desgracia. Pero creo que Couto non ten pensado morrer. Ai, que bruta é, muller. Mira, intentei. Claro. E que fai Carlos aí apañando nada? É pros niños das jaibotas. Ahora dalle polo espasar, muller. Xente consciente. Ei. Mirade, este é Vladimir. Vladimir. Eso, Vladimir. Encantada. Xa tiña ganas de coñecer o rival da Nécora, Rosa. Moi graciosa, pero non se entende. E a ti sí, non? A ti entendemosche todos. Mirade, os ollos mirade. que pos. Vladimir é daqui, da Terra do Norte, vedes? Que fai fronteira co Polo Norte, aquí. Que precisión, Rosa. Sí. Un pouquiño máis e chegas a súa casiña cos ollos fechados. Mira, é por riba do Cabo Cheninsky, vedes? Hai unhas illas chamadas Revolución de Outubro, Bolchevique, Camarada... Bueno, son terras tan extremas que aínda teñen nomes soviéticos. E non me digas máis. Tes pensado ir facer unha marea aló, a Rusia? Pois xa che ten mérito un corazón quente nesas temperaturas. É que son xente moi cálida. Por decirse unha cousa así... non? É como a gaivota, pero máis pequeneira, entendes? A pillar a papuda é dunha beleza extraordinaria, E a niña nos cantís. E tamén se diferencia da gaivota no retouchío, que é distinto. O da gaivota é algo así. Escoita, é algo así. Entendes? E o da pillar é moito máis agudo. É algo como este. Non me sabe, porque non teño registro de agudos, pero... E agora precisamente están aniñando, entendes? É por iso que estou... Pero ti podes creer que ese sexa Carlos, muller, o antigo xuiz? O mesmiño, o que pasa é que, polo que se ve, agora cambiou as sentencias polos pasaros. Ben, era o son dunha polca tipo rusa interpretada a petición de Ramón Couto. Ramón Couto, o único candidato a patrón maior na confradía. Con el falaremos nun intre. Ben, eu o que quero dicir é que desde a confraría darei a coñecer todas as circunstancias que... Despois, Couto. Agora é tempo para a reflexión. A tripulación do barco dos rusos leva uns días con nós e, polo que parece, a súa estadía vai ser longa. Estamos a falar dunha injustiza. Estamos a falar duns armadores sen escrúpulo.
E, sobre todo, estamos a falar dun feixe de homes que están lonxe da súa casa e están lonxe tamén da súa familia. Precisamente iso é que non debe facer nunca un armador. A tripulación é o primeiro. Vale. As leis do poder mandan, pero precisamente o que manda ten tamén a obriga de mirar pola xente de abaixo, de non deixalos a deriva, de impedir que vayan ao fondo e de sacalos sempre a flote. E se fai falta, sacrificarse por eles. Ben, cambiando de asunto, hai unha hora que rematou o prazo para a presentación de candidaturas a patrón maior da confraría. Falamos con Ramón Couto, candidato único. Bos días, Ramón. Tamén xa era hora. Bos días. A conserveira e a construtora Couto fixeron desta vila unha referencia punteira en materia de saneamento. Que, estades oindo, non? Moi ben, aquí si, Petróleo por unha hoja que non había na radio. Moi ben, Ai, pola nena. Perdón, como unha hoja, A todos, homes e mulleres. Vistes? Linguaxe non sexista, Homes e mulleres, aí está. Menos sexista sería se dixera mulleres e homes. Xa, pero iso sería discriminación positiva, Papá non discrimina a ninguén, non? A ninguén que non sexa da calaña, dixo. Que a miña candidatura Se Couto está avalada aburre, sempre por di o xente, mesmo. Agora temos xente cousas importantes que sabe facer. Espera, lindiña. Xente A ver que dirá Monazo, a ver. Eu vou Que máis tengo que dixa petróleo? Non hai outro candidato, non? Jaña seguro? Petróleo, seguir máis lonxe, apoia mata a morte. E punto. Eu non dixen tal, eu nunca dixen tal, eu non caso con ninguén e menos con teu pai, xa lle podes dicir. Vas tirar as copas, cálmate, El que dixo, dixo que o apoiabas, vale, e apoiar na súa primeira sesión é soster, non? Nin sostén, nin termatetas. Papi, xa sabemos o aproveitado que é Couto, agora temos un plan, é que os rusos dependen de nós. Sí, tan... E quero convocar a todos os veciños de Portozás que ese rapaz non va a a votar unha aquí festa toda a de vida confraternidade cos mariñeiros rusos. O amigo Petróleo colabora coa miña candidatura nesta iniciativa solidaria. Vaya sorpresa vai levar Couto, Xa rematamos, moi ben, Vou no coller. A auja, neno, a auja, E logramas participar no plan para axudarlle aos rusos? Eu de mil amores, muller, pero claro, con isto da candidatura estou estresadísimo, non podo, Como que estresadísimo? Claro. Serás insolidario. Che. Sáfese currás. Agora queres te safar ti. Entendes? Ti como abogado terás que impedir que os rusos sexan, privados da súa liberdade, como dicides vos. Eu xa lle regalei as camisetas, Mira, sen ti non podemos facer o plan, sen ti non podemos. Pero é que eu non podo, entendedes? Nas cajas, Que tal, a xente? Ai, perdón. Que medo, me metiche, Castro. Perdón. Pero que faz aquí? É que era por se podía subir un momentiño polas vistas. Pero que va a subir, Non ves que estou facendo jarda? Aparta de aí. É que teño un dilema, dous dilemas, e se cadra vostede podíame botar unha man. Vai falar co cura, déxame en paz que estou traballando. Non, porque é unha cousa máis... É como vostede está un pouco afeitos a discernir entre o ben e o mal, era por si podía... Nada de cura. Non? Un psiquiatra, larga, anda! Vale. Déxame ver. Vale. A un psiquiatra. Vale, mete a primeira, home, que A nada primeira. que quería eu de... Mete a primeira que nada Pero que faz, Ladislao? Nada, tire pa diante que sea... Sai daí, Ladislao. Sube para aquí. Pero estás como unha moto. Pero non tomes mal, é que estou un pouquinho preocupado, home. Pois reláxate, que non pasa nada. A ver, contame eses dilemas. Eu que pensaba era un amigo, home. Tranquilo, reláxate, Ladislao. Vale. Imos ver, non? Se a nocturnidade, non? É un atenuante, non? Agravante, non? Cometer un delito, como diría, currar na gloria do día. Que é? Atenuante ou que? Bueno. Delirante, Ladislao. Delirante como a ti. Marcha, anda. Marcha. Falamos despois no petróleo. Déxame traballar, Vale. De acordo, pero que ese era un dilema, pero tiño outro máis grave. A ver, cal é?
Era ou non? Era ou non era? Un desbarre, marcha. Falamos despois, anda. Falamos despois, déxame traballar. Vou máis tranquilo. Marcha, home, marcha. Bo servicio. Sí, ala. Calojo, saúdos ao corpo todo, Cuídate. Hola. Hola. O de sempre. Estarás contento coa entrevista tan redonda que fixeches, non? Pois sí. Xa mandei que gravaran unha cinta para que lla deas a Celia. Moi ben, fantástico. Xa sabemos todos cantos edificios vas levantar e máis cantas caixas de peixe facturas ao ano. Contenta tiñas que estar de que chega a confraría un home de empresa. Mira, Ramón, así pode falar calquera. Sobre todo cando non ten ao seu redor ningún outro candidato. Cando non se presentaron, por algo sería, dixo eu. Será porque teñen máis vergonza que a ti. E non andan vendendo favores por aí adiante. Desde cando ofrecer cousas é un delito? Desde cando se chama suborno? Ai, suborno, Mira ti, cantas cousas che aprendiu o Andrés. Pois mira, ti tes un fillo abogado, así que pregúntalle a ele o que significa a palabra ética. Dese non me fales. Cando vexa vai moi. Quedou en recollerme na radio e ainda estou esperando por ele. Que, Belinda, como vai o da festa dos rusos? Ben. Hai que demostrarlle a esa xentiña o que podemos facer en Portosás. Esa é outra. Hai que ser hipócrita e máis aproveitados. Non? Non vai a ser que desta non lle saques tallada aos rusos. Estásme chamando hipócrita. Pois sí, a mí. Deixame discutir, estou nerviosísima. Ai, entraría ou non? Entrar? Onde? Ai, teño que ir ver a Carmiña. Espera. Mira aí. Solta. Díseme entrar a mí, penchas ti. Ali fui onde escordei o pé. Non ves mira como o teño. É un pouco máis e perdo a reputación, porque que? Se chego ir o caldeiro, que? Vos os abogados tiñes que pasar unha temporada ali dentro para que souberas do que é. E o garda? O garda moi ben, lindiña, anda aí pola parte de Cormelle comprando chalés. E que fai en Cormelle? Fui ver a Santa Lilaira, que perigo por un dedo, que creo. Santa Lilaira. E o outro do barco, non? Dixo E eu. o barco? O barco iría na erva, se che parece. Ai, a ver. O barco vai como España, vai moi ben, xa traballa o barco. No Jayán, estás aí, E eu esperando por ti na radio. Moi ben na entrevista, papá. Non che levei a hoja porque... Non che levou? O teu fillo non che levou? Porque estábame explicando a min como é o conto ese de que che apoio eu na túa campaña. Eso, Petrol está moi cabreado e ten razón, Ramón. O teu home ten pouco sentido do humor. Ui, non sabes como se puxo, rompiu 2 vasos, Petróleo, hoxe por min, mañán por ti, así son as cousas. Patenas, Ramón, eu non son así, Entendes? Eu falamos do bar, é certo que falamos do bar. Pero eu non lle vendo o meu voto a ninguén, De acordo, ti non mo vendes, eu non cho compro, xa está, morro conto. Morro conto, Patenas, como xa foi agora? Tranquilo. Esta noite, na festa dos rusos, explicarei a todo o mundo que me equivoquei. E xa está. Festa dos rusos. Por certo, como van os preparativos? Ben, moi ben, ata merquei copas. Hai que impresionalos, E ti cásate dunha vez, inútil. Vou.
Listo, compañeiros. Os nosos amigos mariñeiros da lado frío marchan de novo para lá, para Nova Rusia. E quero unha birra. Eso merece un brinde. Vaya, que me deixastes quedar como un parvo diante de todo o mundo. Esto era unha operación solidaria, comunal. Era unha operación secreta e ti, o teu xeito tamén entraches, non? Claro, me explico cho, papá, o da festa dos rusos que era unha manobra de distracción, entendes, unha Ti cortina... tamén, traidor. Sácateme de diante. Sodes todos uns traidores. Eu son traidor principalmente por parte de pai, eh? O que conta que os rapaces marcharon para lá outra vez que a súa familia, que eso é si Dios quer. Sí, a conta de que eu fixen o parvo. O único de Portosas que non sabía nada. Estamos en paz. Ti non contabas co meu voto. E eu non che contei o dos rusos. Ti pedíchesme, por favor, a concesión do bar, non? Che. Ponte quietiño, Ramonazo, que xa che vexo vir, eh? Ti máis eu falamos da concesión do petróleo. E ti escuitaches a min o que eu dicía. Eso non é favor ningún, eh? Pois sabe lo que che digo? Esquésete do bar. Teño mellores plans para este local. Carai, xa empezas ti de cacique maior, non? Ollo co que dis, Petróleo? Ameazarme co bar, pero ti és un miserable, meu home. Non é unha ameaza, é unha orde. Bótateme fora. Non quero lixo no bar da confraría. Sí, papá, home, non o dirás en serio, teñen a Carmiña, Non va. Teu pai fala en serio, eh? Teu pai ainda non sabe o que son as bromas. Vai cerrando as contas e facendo as maletas. Este é o bar da confraría. E aí está a porta.